como dicía antes José, imos fusionar as dúas mesas, a que falaba de como ir cara a unha estrategia integral de prevención de incendios nos montes, propostas alrededor de 5 eixos clave, digamos, propostas técnicas, que iba a haber despois, que era esa mesma prevención do debate e acción por parte das mancomunidades. Entón, como a primeira parte da xornada foi, eu creo que moi apaixonante, deixou moitos asuntos sobre a mesa e por eso os tempos foron como foron, a intención agora é facer, non sei se algo parecido a un rebumbio dos que xogábamos de pequenos, un deses combates de lucha libre no que suben todos a veces ou pode quedar un, ou algo parecido, pero imos tentar que as dúas mesas se fusionen e que os dous ámbitos que teñen que ter esta incidencia sobre o territorio poidan contrapoñer as súas propostas. Vou presentar a mesa para que saibades quen me acompaña. Aquí ao meu lado teño a Beatriz Ugazagoitia, do Observatorio dos Montes e Mancomún e Baldíos, ao seu lado a Xosé Covelo, da Asociación Forestal de Galicia, ao meu outro lado teño a Xosé Alfredo Pereira, da Organización Galega de Comunidades de Montes Veciñais, eran os tres integrantes da primeira mesa, e despois temos a José Palacios da Mancomunidade de Montes de Baixo Miño, o seu carón, a Xosé Antón Fernández da Mancomunidade de Montes de Vigo, Antonio Nogueira da do Morrazo, e ali Latino Rodríguez da Mancomunidade de Montes de Valmiñor. Vou vos pedir a todos unha primeira intervención que vos agradezo que non sexa demasiado extensa, é dicir, se podemos cinguilo en menos de 5 minutos, perfecto, e doulle primeiro de nada a palabra a Beatriz, porque ademais a súa intervención creo que, bueno, ten moito que ver con todo o que escoitamos durante a primeira parte da xornada e vai nos axudar moito a que se vai falar despois. Así que cando queiras, Beatriz. Gracias. Bueno, pois eu veño en representación do Observatorio dos Montes en Mancomún e Baldíos, que é un observatorio que creamos moi recentemente, pero que se está traballando cousas... Non sei se che está escoitando, espera. Escoitades? Non, a ver se algo desto ou... Sí, agora? Sí. Veña en representación do observatorio, ahora sí, non? Dos Montes en Mancomún e Baldíos. É un observatorio que nace na Universidade de Vigo e, bueno, todos os que temos as mesmas inquedanzas acabamos juntándonos e agora estamos co apoio da Fundación Juana de Vega, que xa os escoitastes, e da Isla Couto, que están por aquí representantes tamén dándonos soporte. Cal é a nosa preocupación e por que nos centramos nas comunidades veciñais de montes, como decían, en veciñais? Bueno, pois temos a mesma inquedanza que creo que ten moita xente en Galicia, que é que estamos nunha terra que se está despoboando, que está envellecendo e que temos uns recursos importantes que son o monte que están quedando sen xestionar ou que se podían xestionar mellor. Entón, bueno, pois antes se preguntaba por que estamos falando das comunidades de montes e non estamos falando dos montes particulares. Pois, evidentemente, os montes particulares son un problema. O monte, a superficie media dunha parcela rústica en Galicia é de 1/4 de hectárea, case unha parcela para facer unha casa, pouco máis. En Vigo hai sitios onde non se pode facer unha casa nese terreo, xa que imaginadevos, e a superficie media do monte comunal esa é de 247 hectáreas, onde hai montes moi grandes e montes tamén moi pequeniños. Entón, bueno, eso danos xa unha agrupación, algo dende que se pode traballar, que ademais están recollendo xa tamén un coñecemento milenario, porque as comunidades de montes en Galicia estáse falando dende que terminou o Imperio Romano, xa hai documentadas, xa se fala de comunidades de montes, e a nosa inquedanza dende a universidade é ese coñecemento que se leva seando tanto tempo que non se perda, que se transmita e, sobre todo, porque ahora estánse facendo cousas interesantísimas, como sabedes, dende moitas comunidades de montes, ainda hoxe sae na prensa tamén co apoio da Fundación Juana de Vega, cousas moi interesantes que están facendo comunidades de montes, na Voz de Galicia, non? Que se transmita, é dicir, que o que estades facendo uns se transmita aos outros, non? Entón, bueno, pois creamos este observatorio, estamos traballando en transferencia de coñecemento, tanto da universidade hacia os montes, como dende vos á universidade, e, sobre todo, coñecemento entre vos, o que uns estades facendo que non se perda, e que se xa un coñecemento que facilite a labor dos outros, como estamos traballando moitos. Entón, aquí deixoume a pelota no meu tellado unha pregunta que fixeron por aí e tamén Juan Picos, que di, por que falamos das comunidades de montes? Bueno, un dos primeiros traballos do observatorio foi un traballo de tese doutoral que analizaba o que os intansibles, o que non é estrutural, o que non, digamos, o que non custa cartos,
ou non se transforma en algo material, podía aportar a xestión das comunidades de montes. Pois falábamos do capital humano, dos coñecementos, as capacidades que tiña a xente, da cultura das propias comunidades, que é outro elemento de capital estrutural, e falábamos da colaboración. Unha das preguntas que se vos fixo ás comunidades, que además, como foi difícil chegar ás comunidades, chegamos dende a Xunta de Galicia, que vos mandou unha enquisa a todos, e 362 comunidades de toda Galicia contestaron a enquisa na que se lles preguntaba cales eran os seus obxectivos, é dicir, cal é o fin, que é o que queren as comunidades de montes. As preguntas iban orientadas por entrevistas que tivemos previamente con comunidades de montes, con mancomunidades. Por que é relevante, por que traio este dato? Porque se vedes aí, supoño que vedes, non? Bueno, se vedes aí, o primeiro obxectivo que marcaban as comunidades de montes con moita diferencia é a reducción do impacto do lume. É dicir, o tema que máis preocupa as comunidades de montes é a reducción do impacto do lume. Por eso, cando Juan Picos decía falamos de comunidades porque sodes os que estades preocupados, efectivamente, ao longo de toda Galicia as comunidades estades moi preocupados por este tema. Estades preocupados, además, polo mantemento da biodiversidade, mantemento do bosque autóctono, que está todo relacionado ao final co lume, as traídas de aguas, e o mantemento cultural da vosa comunidade, ou un tema social tamén. Bueno, non vos vou aburrir con cales foron os resultados do traballo, que daía para falar de outras cousas, pero o que sí quero por en valor e quero soliñar a importancia desta iniciativa que tivestes as mancomunidades, porque as conclusións do traballo o que veñen a decir é que os factores determinantes para conseguir os vosos obxectivos como comunidades, os que cada un como comunidade estableceu, o elemento máis importante é a colaboración. A colaboración, que é a colaboración entre comunidades, colaboración cos veciños, colaboración cos administracións, e ese elemento se estaba reforzando moito en aquelas comunidades onde había unha cultura comunitaria forte, a implicación veciñal que nos falaba antes Fran e Daniel, non? Entón, creo que ia deixar comentado a importancia de que por primeira vez estén agrupando entre comunidades, porque na loita contra o lume, que eu non sei nada de loita contra o lume, pero algo de economía sei, na loita contra o lume, aparte de que as comunidades traballen xuntas, colaboren entre elas, o cal creo que seguramente nos leve a uns modelos da distribución da paisaxe, da distribución do terreo, que posiblemente signifiquen colaboracións económicas tamén entre comunidades, porque senón é imposible, posiblemente cando fagamos ou cando queres facer unha planificación e de estar que facela moito máis lonxe do que é o tamaño dunha comunidade, porque aquí o tamaño sí que importa, outros factores tamén importan, posiblemente tedes que colaborar entre mancomunidades, co cal está unha iniciativa como esta fundamental, no sentido de que estades abrindo salazos, creando un campo de traballo máis importante, e por outro lado, porque estades cambiando as reglas do xogo de como é a colaboración coa administración, porque efectivamente a administración non chega a todo, e aquí está recollendo o guante de algo que dixo o director xeral de Defensa do Monte nun acto que hubo en Goián en maio, que algunos estabades tamén, que deixou unha gran preocupación porque dixo están preocupados polos lumes, non pode ser de outra forma, dixo necesitamos interlocutores. Por eso, a min encantoume, cando se reunían todas as mancomunidades, ou casi todas as comunidades da Franza Atlántica desta provincia, que, son un exemplo que creo que pode ter un efecto imitación, vale? E recolleron ese guante, empezaron a decir, vamos a facelo así, vale? Entón, xa non vou entrar en como queres facer. Sí, decir que dende o punto hai temas moi interesantes como o tema de capacitación, que ao final é crear tamén coñecemento, que o vais a necesitar todos, pero sí que quería deixar comentado a importancia desa unión e desta primeira, o que para min é a primeira acción que coñezo, en donde mancomunidades están empezando a facer, non digo un lobby, xa sei que algúns os van a decir, pero sí que cando menos se están poñendo de acordo entre elas,
terán que poñerse máis de acordo logo internamente entre elas, porque xestionar por riba do terreo das propias comunidades vai ser un problema, todos o sabemos, pero bueno, xa se está creando unha cultura nese sentido e sobre todo se está creando un novo marco de relación coa administración onde non vamos a esperar a que a administración veña, porque sí que o Pladiga fala das relacións coa veciñanza, pero a verdad que non existen. Entón, hai que, dende a veciñanza que sodes vos e dende as mancomunidades, creo que sí que tendes que cambiar esas reglas de xogo e ser proactivos, que é o que estades facendo. Por tanto, eu simplemente quería facer esa louvanza a esta iniciativa. Graciñas, Beatriz. Xosé Covelo, da Asociación Forestal de Galicia. Eso, aplaudide, que non quero interrumpir. Bueno, bons días a todos, gracias polo convite. Felicitar aos anteriores ponentes, como non, sempre un placer coincidir na mesa con xente como a que estivo na anterior sesión. Bueno, son Xosé Covelo, son enxeñeiro de montes, enxeñeiro técnico forestal, director actualmente da Asociación Forestal de Galicia, pero sempre me gusta dicir unha cousa, eu son o secretario dunha comunidade de montes, non? No meu pobo, son un secretario dunha comunidade de montes, traballo, realmente hoxe tiña que ir a descortezar unhas acacias e tal, pero me chamaron para isto, pero a mí me gusta a parte máis práctica que a teórica, non? Pero tamén hai que darlle pulo á parte teórica, non? Un poquinho sacar unhas ideas, quero presentar un decálogo de ideas que poden alimentar moito o debate, unhas ideas que internamente na Asociación Forestal, algúns propietarios, bueno, pois na Asociación Forestal temos todo tipo de propietarios. Temos propietarios de espacios protegidos, temos propietarios de montes veciñais, temos propietarios de propiedades particulares, propietarios de piñeiro, propietarios de carballos, propietarios de eucalipto, propietarios que teñen viñedos no seu monte, propietarios que teñen gando, propietarios que se lanzaron co tema da resinación. Temos todo tipo de propietarios, eso vaya por diante. Cada un cos seus problemas, as súas inquedanzas e os seus matices. E, desgraciadamente, un dos aspectos comuns que teñen eses todos propietarios, ou a maioría, é dúas cuestións. O temor porque veña un incendio e destrúa todo o seu traballo, e segunda, que xa teñen sufrido un incendio e padeceron esa situación tan desastrosa. Bueno, agora vou falar de min, de vez en cando falo de min tamén. Na miña parroquia e na miña comunidade de monte nos ardeu dúas veces, no 2006 e no 2016. Eses gráficos nesas barriñas que salía de Juan, que expuña Juan Picos, pois aí está tamén superficie ardida na miña comunidade de montes. Igual que moitos das que estades aquí, de Vigo, do Morrazo, do Baixo Miño, é unha realidade, unha desastrosa realidade. Entón hai que telo en conta. Nos, nese decálogo, pensaba facer un recorrido breve, pero como fixemos hai pouco ese pensamento en alto de diferente tipo de propietarios, recollemos esas ideas en 10 puntos. E creo que son interesantes que a ver como me contas os 10 puntos en 5 minutos. Sin problema. Este é un reto. Sin problema. O monte limpo, concepto de monte limpo. O monte non hai que limpalo, non hai bueno, sí, a veces hai lixo no monte, todos sabemos, é unha problemática, miro por aí a Ana, é unha problemática de todos os nosos montes, é unha puñeta, vamos a falar claros, eso hai que loitar, pero o monte non está sucio ou limpio, hai que rozalo donde sexa, non? Hai unhas características climáticas en Galicia, eu cando falo con un propietario de Murcia, cando falamos de Matogueira, falamos de cousas totalmente diferentes. Entendedes, non? Aquí estamos no medio de cestas de 3 metros de altura e ali están no medio de uns carqueixos ou tal de medio metro de altura. Vale, son realidades diferentes. Cando se fala de limpeza, o monte non está sucio. Ese é o primeiro concepto que sacamos desa pensamento conxunto de algúns propietarios, non? E tampouco interesa eliminar a matogueira a manta, non? Por que? Primeiro, é inviable económicamente, eso é 2 máis 2 son 4, a veces sale na prensa, hai que limpiar o monte todo, 2 millóns, 3 millóns de hectáreas, toda España, os portugueses tamén teñen que limpialo. Ecolóxicamente, oye, hai superficies de matogueira que son protectoras e teñen os seus valores ambientales. Hai que crear tamén hábitats, hai fauna, hai especies singulares, o sea, o da limpieza, o da roza, hai que tomalo con prudencia e con sensatez, vale? E de maneira seguramente dirixida, non?
Outro tema que sale moitas veces nos medios, especies pirófitas. A ver, aquí, este é unha aclaración o mellor técnico-científico, non? Pirófito, pirófilo, non quere dicir que estas especies arda mellor ou favorezcan os incendios, ou que se autoinmolen eles con un incendio, non. É unha palabra complexa. Pirofitismo indica unha boa capacidade que teñen certas especies para regenerarse tras do lume. Vale? Por definición, o eucalipto pode entrar aí, o carballo pode entrar aí, a sobreira entra de caixón, é unha máquina de recuperarse tras os incendios, pero tamén temos os tosos, as carqueis, diferentes especies de matogueiras que tamén son autóctonas que cumplen esta definición. Digo, por cultura xeral, non? Eso hai que ter cuidado, temos que ser respetuosos cos termos, non? Para situarnos. Outra cosa que unha especie, no caso de un incendio, teña unha capacidade de propagación que, asudado ao abandono, estemos nunha situación crítica. Nadie o nega. A propiedade forestal, obviamente, eu son dunha asociación, igual que outros compañeros, de propietarios forestais. Somos a primeira vítima dos incendios forestais. Desgraciadamente, vou ser políticamente incorrecto, as vidas están por diante, as casas están por diante, pero parece que non arde o monte se non se leva 20 casas por diante e corre risco 30 personas. No, pero que o monte arde igualmente e o estamos perdendo, sobre todo os que estamos traballando no monte de madeira activa, que se meteron uns recursos económicos para xestionar, para ter un produto que necesitamos a sociedade. Aquí, se mirades, todo isto é madeira de diferentes coníferas, construción, o sea, nos lo están pedindo a nós, aos propietarios que lle proporcionamos ese recurso. Pero tamén traballamos en conservar, en cuidar as canles de auga, etcétera, etcétera. E cando arde, se nos estropea todo o que levamos traballando durante moitos anos. Afecta tamén a cabeciña, que é un golpe importante. Monte abandonado. Non todo Monte Galego está abandonado. A veces parece que isto é blanco ou negro. Non, hai moitos montes galegos ben xestionados. Aquí temos moitos exemplos. E fora deste cubículo hai outros exemplos noutras comarcas de Galicia, pero tanto de propietarios, comunidade de montes, como propietarios particulares. Vale? Aquí fago un inciso. Eu sempre digo unha cousa. En Galicia hai moitas Galicias. Non me atrevería a facer un análisis sociolóxico. Temos unha zona norte onde hai moito dinamismo dos propietarios particulados vinculados ao eucalipto, que lle dá unha renta e se preocupan polo seu monte. Temos unha zona costeira e sur onde hai un minifundismo dentro das propiedades particulares e aí sí que hai un problema grande de propietarios particulares abandonados. Pero, por outro lado, están as comunidades de montes, que aí se diferencian entre as costeiras de Pontevedra e as de Ourense e sur de Lugo. Son diferentes, son funcionamento diferente. Na zona central de Galicia, pois aí arriba teñen o eucalipto e abaixo teñen o piñeiro e aí están, entre Pito e Valdemoro e con un problema ahora de banda vermella, banda tal, que lles está estropeando os piñeiros. Hai moitas realidades, vale? E depois a gran realidade. Unha franxe costeira ben pudiente, non somos os ben pudientes, os que estamos ben, non? Un pouco de retranca, pero para que me entendades. Somos os que estamos acomodados, que temos o cine, que temos 50 restaurantes onde ir, temos transporte público, temos guarderías, protestámonos para que nos poñan 10 plazas máis de guarderías legítimamente, vamos por unhas carreteras que o coche non se tal, e depois temos a parte interior, que nos sorprendemos porque hai abandono. Juan, eso só sabes algunha vez. En primeiro de Escola Forestal ten que haber unha asignatura de Socioloxía. E dicir, o primeiro é dicir como podemos facer ou influir para que nas zonas do rural onde falta xente convenceros da cidade que volvamos para lá. Porque os propietarios do interior somos os que estamos aquí, Os que estamos aquí. Non son os que marcharon para China, somos os que estamos aquí, que marchamos a nosos antecesores e tal. E, por outro lado, como facemos para que poñan a guardería? Que lle poñan unha sala de cine para que a xuventude o pase ben o fin de semana e quera vivir ali. Que teñan médico como hai que ter. Que a carretera que vayas que non tardes 3 horas porque senón reventas o coche. Bueno, me entendedes por onde vou, non? Mira que xa cumplimos o tempo, imos pola metade. Abandono do medio rural. Bueno, pois incide neste tema, se enganchei dúas nunha. A opinión pública. Oye,
A opinión pública, este é un pupurri de ideas, de batiburrillo, a miña opinión vale máis que a túa. Hai unha mala información sobre o monte e sobre os incendios chea de tópicos que é do peor que hai para solucionar este problema. Eu sempre digo unha cousa, bueno, digo dúas. Unha, a min, eu casi que, cando me dicen, tía, que te dedicas? Eu prefiro non contestar. Porque se teño que botar 3 horas a explicar que no monte se traballa, que no monte hai actividade e que non é eso que abres a ventana e miras os pajaritos e os arbolitos, que hai vida e tal, boto 3 horas, ou 4, e aínda así non me van a entender. Esa é a realidade. E por outro lado, a cuestión de que cando ven a miña filla do colexio e me dice, papá, ti que faz? Como que fago? Sí, cortas piñeiros, cortas o tal, ti eres unha mala persona. Franxa de xestión de biomasa. É moi difícil manter as franxas de xestión tal como foron definidas na lei do 2007, como foron redefinidas. É unha ciencia ficción pensar que vamos a conseguilo. Se consigue moitas cousas. Na miña comunidade xa temos o 100% das franxas feitas, cumplidas, cambiadas a carballos, a castiñeiro, pero tardamos sobre 10 anos. Unha comunidade de montes. Aquí habrá comunidades de montes que o teñan feito e outras que non. Pero os particulares, algúns que non saben onde teñen a parcela, é complexo. Entón, aquí ten que haber un pouco de corresponsabilidade e fórmulas flexibles. Juansa dicía algunha, que a min tamén estou casi por nesa idea onde non haxa dinamismo silvicultor activo de propietarios particulares, que non é toda Galicia, e hai que ir dándolle voltas a buscar fórmulas orixinais e prácticas. Nós estamos traballando tamén a agrupación forestal de xestión conxunta, agrupando os particulares. Entón, unha das últimas miñas reunións, que pasou? Viñan 3 irmáns. Entón, unha, sí, aquí tedes, entra na agrupación a miñas fincas. Vale. E por detrás, Carmiña, onde vas meter o teu monte? A quen yo vas a dar? Digo, a mí non me dades nada, que eu vou estar igual que antes. Pero, que vas a facer con o monte da túa mai? Dixe, mira, vamos a traballar para xestionalo, porque esa persona en concreto prefería que o monte seguise abandonado antes de superar ese desconfianza que nos caracteriza moito a certa parte da poboación galega, non vou dicir a todo o mundo. Vale. Prevención. Olla, hai que insistir en prevención, eso xa o temos claro, deseñar con todos os asentes unhas medidas eficaces, áreas estratégicas, dende os distritos, dende a administración, e aí actuar, áreas estratégicas. E non é un cortafuegos como salía na fotografía, para min é unha pista ancha. A área estratégica é algo máis, de territorio, e nesa zona é onde hai que actuar, porque actuar sobre todo o territorio vai ser moi difícil. Medios públicos de prevención e extinción. Xa se sabe, non? Eu coñezo xente de prevención, todo o ano, personal cualificado na extinción, aumentar todo o tema da prevención durante todo o ano e flexibilizar o sistema. Pero, bueno, hai xente por aí de prevención e de extinción que seguramente sepan opinar mellor que a min pero sí que hai unha sensibilidade de que ten que haber máis prevención con eses medios públicos. Pastoreo e queimas prescritas. Obviamente, a parte da silvicultura e a xestión tradicional, monte xestionado frente monte abandonado, hai que ir incorporando e potenciar, pero hai que potencialo, porque non, aquí ningún daqui, ou mellor si me equivoco, creo que aquí non hai ningún pastor. Cantos pastores hai aquí? Cantos tedes vacas? Cabras? Nadie. Vale, nadie quere ser pastor. Bueno, ok. Bueno, comunidade de montes, vale. Pero sabes o que quero dicir, non? E iso ten que entrar nunha línea de axudas de prevención de incendio como financiación específica para pastores. E, o que dicía, que teñan unha guardería para que o pastor poida vivir no rural. En resumen, a loita contra a extinción de forestais non pode centrarse nunha única acción. Este é unha das grandes conclusións de falar. Non é unha conclusión moi sesuda. 2 máis 2 son 4. Xa o falamos no 2006, falamos no 2022, falamos no 2016. A mí cando me dicen que vamos a facer cos incendios, pois eu primeiro coller o decálogo que tiña do 2014 e despapelalo e volver a repetilo. Non estamos contando nada novo. Cada vez os incendios van ser máis virulentos, hai que fuxir de populismos, de leas políticas, de villa arriba a villa abajo e ir todos a un. E o que dicían antes, se eu son propietario e podo actuar, actúo. Se eu son propietario dunha casa e teño que pedir ao veciño para rozar ao redor, rozo. Se temos que facer unha agrupación e falar uns con outros para agruparnos, nos agrupamos. Ten que haber actitud positiva. E aos medios políticos, exixir seriedade, recursos, e valorar o monte máis alá do 2 máis 2 son 4, non? É un poquinho así para axudar ao debate. Mira, dime ti canto tardaches, así non cho digo eu.
14 minutos. Tres veces 5. Xosé Alfredo Pereira, da Organización Galega de Comunidades de Montes Veciñais. Eu espero que vaya cundindo, que non vaya cundindo sempre. Eu voulle facer caso ao moderador e vou ser breve nesta primeira intervención porque supoño que depois habrá máis. Depende de vos. Vamos a ver, primeiro agradecer ás 5 mancomunidades que convocachedes este acto, que convidara a Organización Galega de Comunidades de Montes a participar. Esta primeira intervención vou falar de terminoloxía para despois entrar a fondo da problemática dos lumes. Eu creo que para enfocar ben un problema, e un problema do lume, un problema que afecta o territorio, pero tamén afecta as persoas que nela habitan, temos que nomear as cousas por seu nome. Se non nomeamos por seu nome, o enfoque e as alternativas van ser desvirtuadas. E para nós, por exemplo, en Galega e Montes, non hai lumes forestais. Hai lumes do territorio. Por qué? Porque cando se puso un lume do territorio non só arde a arborada, que tamén arde, pero arde paisaxe, biodiversidade, plantacións agrícolas e gando, casas, facendas e, lamentablemente, ás veces, persoas. Por lo tanto, nós queremos enfocar o tema que son lumes do territorio. Por lo tanto, temos que escapar de que o problema dos lumes é un problema dos propietarios, xa sexan comunidades, xa sexan particulares, das terras forestadas ou dos montes forestados. Non, é un problema da sociedade, do povo galego, porque cando arde un monte tamén arden os servicios ecosistémicos que cumplen os montes veciñales e que deben ser servicios que deben ser disfrutados de xeito universal. Xa que logo nos defendemos de que os lumes, para enfocarlos ben, hai que chamarlle polo seu nome. O seu nome son lumes do territorio que afectan a toda a sociedade galega, a todo o povo galego, e evidentemente estamos falando dun problema de país, non do problema particular dos titulares dos montes, e evidentemente para plantexar unha alternativa aos lumes. Iso supoño que terei tempo para falar máis adiante. Temos que falar de política de montes, de política do medio rural, evidentemente dunha política de montes e de medio rural radicalmente distinta a que hoxe se leva no noso país. Graciñas, José Alfredo. Imos cos representantes das mancomunidades. Eu sei que José Palacios é un tipo que tende a sintetizar, o sea que casi vou darlle a el de primeiro a palabra para ver se este exemplo se vai estendendo. Hai 5 grandes propostas e 5 seixos que as comunidades de montes trasladaron, as mancomunidades trasladaron despois da intervención do presidente da Xunta en setembro no Parlamento, na que, entre outras grandes solucións que daquela propoñía para evitar situacións como as deste verán, como era unha base da UME en Ourense, ou centrarse máis nesa fase de protección, pasaba tamén a pelota de alguma maneira ás comunidades de montes. E as comunidades responderon daquela pedindo que se priorizasen 5 liñas, que eran a revisión orzamentaria, a reformulación dos planes de ordenación forestal, unha capacitación actualizada dos recursos humanos, sensibilización social e a execución inmediata, que algo do que xa se falou aquí, que seguro que teremos ocasión de incidir, de plans de prevención e defensa contra o lume dos distritos forestais coa implicación das distintas administracións a parte das comunidades de montes. José. Bueno, casi empezo presentando a nosa mancomunidade. Nosa mancomunidade colle 5 concellos: Ollo Rosal, A Guardia, Tomiño e Tui. Non me dixei ningún, non? E Olla. Vale, hai 35 comunidades de montes, dos cuales son membros da mancomunidade 17. Iso xa me dá pé a incorporar algo que quería comentar, que está moi ben, hoxe dá gusto porque hai moitísima xente, relativamente. E se temos en conta que somos 5 mancomunidades e que nesa área das 5 mancomunidades igual hai unhas 120 comunidades de montes, pois, bueno, xa non é tanta. Cando falamos do lume que nos afecta a todos. Bueno, eso indica un pouco a traballeira que temos por diante.
Nos creamos a mancomunidade porque xa nesa área, no Baixo Miño, xa levábamos tempo traballando ca Universidade de Vigo en 2019, no que logo acabou nun proxecto que logo acabou formando parte do Ciropotec. Nos reuníramos con todas as comunidades de montes da Serra da Grova do Argallo, que eran 15.000 hectáreas, para abordar esta maneira de abordar xito conxunto o tema dos lumes, porque nos afectaba a todos. Xa estaba claro que daba igual do lume do Rosal do 2013, quedou claro que non importaba como tiveras o teu monte, porque o lume que ibas a sufrir viña de 3 comunidades máis alá. O teu monte podía estar perfectamente traballado, que cando o lume se converte nun lume de copa, arrasa con todo e non hai maneira de paralo. Bueno, decía o traballo, porque das 35 comunidades de montes que están na nosa zona forman parte da mancomunidade 17, e aí temos un fracaso que temos que traballar e solucionar. Probablemente non somos quen ou non somos capaces todavía de sensibilizar o resto para intentar abordar isto deste xeito. Bueno, isto forma parte de, cando falamos que decía Pepe, o lume do territorio, ese territorio compone moita xente. O sea, hai gandeiros, hai redas de augas, hai cazadores, hai veciños, hai industrias, hai agricultura e hai comunidades de montes. E, tal e como está afectando, ou nos poñemos todos de acordo para traballar conxuntamente nisto, temos que falar e falar moito, ou imos a ter complicado. Fala das 5 puntos que propuxemos no comunicado que fixemos como respondendo a Rueda, a súa curiosa intervención no Parlamento, que o lume era culpa de todo o mundo menos da Xunta, que é o que ten as competencias. Era culpa do goberno do goberno central, era culpa das comunidades de montes, era culpa dos concellos porque non tiñan as franxas de seguridade, e a Xunta que ten as competencias asumía poucas. Bueno, nos alegramos moito de que Rueda se acordara das comunidades de montes, porque investíamos pouco, decía, aínda que a maior parte das comunidades de montes que coñezo, si contamos o traballo voluntario que fan os seus directivas, probablemente invertamos máis do 100% dos ingresos en labores de prevención, porque prácticamente todo o que facemos no monte é prevención. Falamos deses puntos, revisión orzamentaria. Bueno, a realidade do monte non responde a ciclos anuais e moito menos a ciclos políticos. Se nós queremos facer traballos no monte que cambien o perfil de combustible que coñecemos neste momento, pois un ano non nos vai chegar. O sea, hai que invertir, hai que reinvertir, hai que traballar despois, se queremos, por exemplo, presentar frondosas nas pistas ou incorporadas como a franxa de seguridade, que eso está na lei, pois esos van a ser 10 anos de traballo continuados. Non nos chega unha subvención plantexada para este ano para facer un traballo concreto. Falábamos dun tema social, xa comentei. O sea, al final, o que nos incorporamos todos, o temos complicado. Falábamos de territorio, xa o dixen, falábamos de capacitación. Non podemos ir a pagar un lume en chancletas. Este ano, me vou acercar ali, porque así Rafa os comenta, Rafa, o presidente da Comunidade de Monte do Rosal, vos comenta unha iniciativa que tivemos este ano, que chamaron Ollos no Monte, que nos puxemos de acordo en labores de vixiancia. Nos dimos conta nesas vixiancia que fixemos, pois que cisternas tiñan 5 comunidades de montes, ademais, de todas as que estaban, e ademais eran veciñas, son un problema de que se copian unhas a outras. E que non tiñamos botas para ir a apagar os lumes, e que das bombas de algunhas cisternas non funcionaban. Bueno, eso forma parte desas labores de formación. Estás yo poñendo difícil os cámaras, eh? Sí, no, perdón. Os decía que naquela zona este ano tivemos unha experiencia que naceu da Comunidade de Montes do Rosal, que foi Ollos no Monte, así que vos la vai contar el. Bueno, o día, Ollos no Monte naceu porque xa se viña facendo a labor de vigilancia nos montes, nos a título individual e outras comunidades igual, pero nunca coordinados. Entón, dos primeiros conatos que apareceron, e vendo como se estaba traballando, como chegábamos, pois, neste caso foi o que pensei de chamar a todas as comunidades, facer unha reunión e traballar en conxunto. Todo o mundo, bueno, pois, lle pareceu ben, casi ninguén apostaba porque fora a funcionar, e resultou que, a verdad, pois sí que funcionou. Xuntámonos 14, en principio, 14 comunidades de montes,
estábamos interconectadas por WhatsApp en todo momento, estábamos sabendo o que pasaba no monte nese momento, entrou xente de brigadas, estaba Seprona, ou está, seguimos estando, estaba Seprona, e incluso entrou o distrito. En todo momento que estabas no monte aparecía un conato de incendio, xa chegabas ao sitio, confirmabas que era real, pasabas a ubicación e as brigadas aparecían e nos aparecíamos cos nosos medios, cos escasos medios que temos. No noso caso temos unha pick-up con 400 litros de agua que chegábamos ao incendio, que un par de conatos paramos e despois viñeron as brigadas e se solucionou, senón se formaría un gran incendio. E, bueno, pois a iniciativa foi adiante e creo que foi bastante positiva. Están os compañeros por aquí das comunidades que integramos que poden corroborar o que estou dicindo. Lle pasamos a palabra a Antonio Nogueira da Mancomunidade do Morrazo, que temos por aquí tamén preparado para intervir e darnos a súa visión. En este momento, mentres el fala, podemos acabar de solucionar as cuestións técnicas. Antonio, cando queiras. Ola, boas a todos e todas. Eu vou falar primeiro da realidade da Mancomunidade do Morrazo e a partir desa realidade intentar sacar algunha conclusión breve. Mira, no Morrazo somos 13, na Mancomunidade do Morrazo somos 13 comunidades de montes que pertencemos aos 5 concellos da comarca do Morrazo. Os 5 concellos, Cangas, Moaña, Bueu, Marín e Vilaboa, as 13 comunidades, Ío, Darbo e Coiro de Cangas, Moaña, Meira e do Mallo do concello de Moaña, Beluso, Bueu e Cela do concello de Bueu, Santo Tomé de Piñeiro do concello de Marín, e San Adrián, Santa Cristina e Vilaboa do concello de Vilaboa. Creo que hai algunha comunidade de montes do Morrazo que non está participando na mancomunidade. Bueno, andan un pouco despistados. Un pouco diría que o fracaso non é dos que si estamos organizados ou unidos intentando colaborar defendendo o monte común e o ben común, serán dos que non queren participar nesa unidade, non? Esta mancomunidade de montes representa o 25% do territorio da comarca do Morrazo, unha comarca de 100.000 que pode chegar a 100.000 habitantes e solo unha anchura de 8 kilómetros, son montes periurbanos por definición. Nós, as comunidades de montes do Morrazo, si sabemos o traballo da Mancomunidade do Morrazo, si sabemos o traballo que as comunidades sí que facemos. Nos temos feitos os plans de ordenación forestal, polo tanto, temos a nosa superficie forestal ordenada. Temos comunidades de montes que teñen un 85% da súa superficie frondosas e mato, non de pirófitas. 85% da súa superficie frondosas e mato. E temos outras comunidades de montes con centos de hectáreas de superficie que levan anos e décadas elas mismas eliminando plantacións de pirófitas, sobre todo eucalipto, que foron heredadas de época anterior. Moito mérito. A parte diso, mantemos limpas as franzas de protección, mantemos as pistas, os camiños tamén de disfrute de toda a veciñanza, de todo o mundo que ven a visitarnos, mantemos ben os recursos hídricos que pasan polo noso monte e tamén mantemos un respeto á natureza e un intento de evolucionar hacia un respeto hacia a biodiversidade e tamén temos moitos labores sociais, actividades, promoción, sempre intentamos que a xestión forestal teña un beneficio social. Eso é o que nós sabemos que facemos. E iso ten moito mérito. E síntome orgulloso dos meus compañeiros, comuneiras e comuneiras que traballan todos os días para conseguir esta realidade, que é un monte ordenado é unha responsabilidade hacia o noso monte e hacia os nosos veciños e veciñas. Por outra banda, temos o monte particular privado. Non sei como en outras partes. No Morrazo é un completo abandono. Unha negligencia dos propietarios, sí, pero tamén unha negligencia das administracións superiores con nomes e apelidos, Xunta de Galicia e Goberno Central, que non fan o que teñen que facer para que este monte privado, que é un polvorín e unha bomba e unha irresponsabilidade, se ordene e se poña como ten que poñer. E nós aquí, as comunidades de montes, atopámonos cun muro. Mentras nós si cumplimos coa xestión do noso monte comunal veciñal, miramos co lado, hai monte particular privado e as administracións superiores, que son as máximas responsables, que non cumplen co que eles teñen que facer coa súa parte. E que pasa? Que nós tamén temos claro no Morrazo que as administracións que non están cumplindo as súas labores, que son negligentes, non queren contar coas mancomunidades de montes do Morrazo, que si cumplimos co noso traballo, si somos responsables, non queren contar con nós. Témolo máis que claro, non queren contar con nós, porque senón
farían outro tipo de políticas e farían unha comunicación con nós, teríanos en conta para a prevención dos lumes, para máis voluntariado, para aproveitar a nosa ordenación forestal das nosas comunidades e doutras para traballar no país. Non queren contar con nós, porque eles o que parece que están buscando, ou parece que queren, é que as 600.000 hectáreas de monte comunal desaparezan para regalarlo a mans de grandes empresas e grandes intereses económicos, como as pasteiras, Ence, Altri, ou forestales como Finsa, ou as eléctricas con bundos eólicos, Naturgy, Iberdrola, etc., que tamén teñen amenazados os nosos montes no Morrazo. Entón, eu, para concluir, diría que para min, na miña visión, non estamos tanto ante un problema técnico, porque eu creo que as solucións técnicas e científicas están máis que claras e demostradas, senón que estamos ante un problema de xestión das administracións superiores, tanto Xunta de Galicia como Estado Central, é un problema político do Goberno da Xunta e do Goberno Central que non poñen os recursos que teñen que poñer para tomarse en serio a ordenación do territorio e para apoiar unha prevención seria dos lumes, dignificando e respetando os brigadistas e os axentes forestais, e non están aplicando as políticas necesarias para favorecer un uso multifuncional do monte e unha gandería en extensivo, que se sabe que é unha das formas maiores que hai para recuperar o paisaxe en mosaico e parar os lumes, porque senón darían apoio aos ganderos en extensivo e non o están dando, como mellorar, quitarlle o IVA a carne de ganadería extensiva, por exemplo, e outro dese tipo. Sin embargo, apoian a macrogranjas. Gracias, Antonio. Señor, iba a estar tamén connosco presente nesta mesa que acabou case por quedársenos pequena os representantes da Mancomunidade de Montes de Pontevedra, pero finalmente non puderon estar por cuestións de axenda que resultou imposible, non porque non quixesen estar aquí connosco. Latino parece que soa eso, o sea que cando queiras. Bueno, hola, bons días a todos. Eu non teño moito máis que dicir porque aquí xa se dixe prácticamente todo. Indudablemente, o fondo desto é que non hai unha política forestal axeitada ao monte veciñal. O monte veciñal sempre foi o irmán pobre da administración e depois, claro, do monte todo o mundo quere quitar recursos e diñeiros, pero invertir nadie. E temos temas que no monte, aínda que están no monte, non son propiedade do monte. Podemos falar de paisaxístico, de patrimonio, de fauna, de flora, etcétera, etcétera, que aínda que están no monte non son propiedade do propietario do monte. Entonces, aquí, en realidade, hai que ter unha política forestal activa e unha política forestal que favoreza os intereses dos montes se queremos mantelos. O que non pode ser é que nos ardan os montes e o día seguinte aparezan minas ou aparezan parques eólicos, etcétera, etcétera. E, dinda por encima, a administración lle quita a potestade aos propietarios dos terrenos de poder decidir se quer unha cousa ou outra. Entonces, temos que partir de aí. Eu creo que Pereira puxo o enfoque onde temos que asistir, onde temos que ir, e eu defendo a súa postura perfectamente, porque máis, temos falado máis dunha vez e estamos de acordo, e o máis todo que queramos collernos retribución, de que se nós podemos facernos responsables dos lumes forestales, ese é un grave error, quer dizer, nós podemos colaborar ca administración para a prevención dos lumes, pero nunca para que sexamos nós os responsables de apagar o lume. E non vou decir moito máis, simplemente dicir que a Mancomunidade de Montes do Valmiñor nasceu no ano 91 e nasceu depois dunha loita que tuvemos que a Xunta de Galicia da Lei de Montes do 89, que a coordinadora de Pontevedra, o que aquí Pepe estuvo presente, e miramos a necesidade de que nos tiñamos que unir porque por separado non íbamos a ningún lado. E o que tratamos de facer, nós non vimos aquí a ganar diñeiro, non somos empresas de servicio, somos simplemente xente que intentamos buscar unha legislación e unhas normas exitadas para que o monte veciñal poida funcionar. E fora dai non nos podemos meter en outras leas. E máis tendo en conta a situación da Mancomunidade de Monte de Valmiñor, que é unha situación sempre da máis pobre de Galicia, porque por os terrenos que temos son normalmente hai unha ou dúas, tres comunidades que poden ter máis ou menos algunhas hectáreas, pero máis temos todas comunidades pequenas. Entón, pensamos que aquí temos que actuar políticamente. Neste momento, é o PP que nos está fastidiando, pois bueno, pero temos que tratar de actuar políticamente, non podemos lavar a imagen de que está facendo as cousas, pois
fatales. De feito, xa miramos que os lumes siguen, que van a seguir, o monte pode arder de calquera maneira, pero que non se fai ninguna política o distrito forestal. O distrito forestal nunca fala cas comunidades de montes, nin cas mancomunidades, cal é o plan que ten para ese ano na zona. Así non vamos a ningún lado. Ou cambiamos de política forestal ou non vamos a ningún lado. Nada máis. Eu teño a sensación de que hai varias ideas que están quedando claramente sobre a mesa en coincidencia. A ver que engade agora Antón para pechar esta primeira rolda de intervencións. Sí. Nada, dende a Mancomunidade de Montes de Vigo queremos un pouco por a nosa reflexión, e a nosa reflexión vai sobre o traballo que levamos facendo nestes últimos anos e que queremos compartir convosco. Esta semana foi o aniversario dos lumes do 17. A imaxe que tendes aí, dende o Morrazo, por certo, pon en evidencia o acojone que vivimos todos os que vivimos nesta ciudad. Simplemente antes, un poquillo, porque estades moitos que non sodes desta zona, a nosa mancomunidade aglutina a 13 comunidades de montes e unha entidade local menor. A superficie é ridícula comparada con moitas comunidades. Solo me comentaba que unha de Baixo Miño xa ten 2.000 e pico. Nós todas sumadas temos 1.600 hectáreas, que en términos de superficie é pecata minuta. Pero é un anel verde alrededor da cidade máis habitada de Galicia. Isto fai que teña algo que decir, sobre todo cando supón o 15% da superficie do término municipal e proporciona, como vamos ver agora, toda unha serie de servicios ecosistémicos á cidadanía que é como creemos que temos que enfocar as cousas. Solo por datos sencillos, temos 17 áreas recreativas, temos 128 kilómetros de sendeiros, temos múltiples espacios etnoarqueolóxicos. Según un estudio que agora vos vou mencionar, que estamos facendo coa Universidade de Vigo, máis de 200.000 visitantes distintos pasan por as áreas recreativas e polos espacios que temos. O 12%, porque non nos vamos a parar, pero o 12% da poboación de Vigo bebe de augas que proceden dos montes, que estes días de seca é algo a ter en conta e que non se fala nada cando se está falando de como aproveitar as aguas dos nosos montes. Almacenamos 144.000 toneladas métricas de carbono, que son como 90.000 coches en términos anuais e 24.000 personas da cidade, e moito máis. Simplemente, por favor, nós e todos os demais, digamos simplemente porque nós os estamos cuantificando, porque vemos que hai que enseñar as fotos e a cidadanía ten que conocer os datos. Se non, ao mellor estamos falando de entelequias. O certo é que eso todo, gracias a pioneiros que nos anos 90 xa viron e empezaron a protestar polo abandono que tiña por parte da administración local naquel momento, se creou a Mancomunidade de Montes de Vigo, que no ano 21-22 celebrou o 25 aniversario. Resulta que nese 25 aniversario, que por certo fixemos aquí, saliu un pensamento de alguén que dixo: e que lle deixamos aos nosos netos? E dixemos, cocho, pois eso dentro de 25 anos, que será o ano 2046. Ano 2046 é o ano onde cumpliremos 50 anos, e cal é o futuro que deixamos? E para eso, nos montes, sabemos todos que temos que pornos a traballar agora, porque ali non chegamos por ciencia infusa. Isto, que non me paro, é o concepto dos servicios ecosistémicos que proporcionan os montes á cidadanía, e son múltiples e variados, que sería longo. Non só estamos estudiando, porque non nos dá pasta para máis, os recreativo-culturais, porque somos potentes aquí, en eso, a absorción de carbono e o hídrico. E estamos aprendendo e nos están enseñando que lo que proporcionamos solo en hídrico ten unha potencia brutal e non nos estamos contemplando nas nosas ecuacións. Se bichedes, apenas falamos de recursos hídricos en este tema. Cuidado, e non decir que non podemos meternos biodiversidade, bla, bla, bla. Isto é un asunto de primer. E nós lle puxemos Montes de Vigo 2046, porque queremos soñar nos nosos netos montes veciñais en valor. Sobre isto entra agora o tema que nos trae o lume. O lume
cando falábamos na reunión da directiva para que facemos e tal, por favor, sempre hai que lembrar o pasado para que non se repita. Un gran incendio forestal, nos, aquí e con todos, que logo lo compartiré, lo vivimos no 17. Que pasou? Que nos dimos conta de que non son controlables, o risco para a poboación é evidente, porque choveu esa noite, se non sabe Dios o que aquí podía pasar, o risco para vivendas e naves, que decir, e sobre todo, que insisten Uxío, o presidente da Mancomunidade, e o monte, que sempre é último, e o que queda, e o que se leva o asunto. E nós o vivimos aquí, claramente. É dicir, isto que comentábamos, é que aquí había que proteger as casas. Entrou unha lingua de lume así, e se levou un tercio dos montes de Vigo en 7 horas. Vale? E, además, esta idea que tamén é en 7 horas, 30 anos de traballo se foron a tomar por saco. Eso se dice pronto. Pero a xente que o sufre, é dicir, é la hostia, que seguro que moitos de vos tendes esa conciencia. Eso significa la ruína económica, la ruína moral, e significa volver a empezar despois de haber peleado la de San Quintín. Bueno, nada que non conozades, solo unha tontería que nos salía e decía, joder, pero es que fixar como entrou o lume. E sabedes que está aí ao fondo? Está Citroën. Puxemos Citroën solo por uno. A Citroën casi le entra por la puerta al rollo. E cando falamos de lume temos que falar tamén de que aquí está implicado todo o mundo da sociedade. Le entra el lume por aí e a cidade de Vigo casca. Así literalmente. E deso non falamos nada. Matamá, que é de onde están esas fotos, que é a foto do póster, que a mellor non se ve ben, Matamá se le ardeu todo o monte e non lle chegaron as casas e, bueno, e como eso, simplemente, por favor, como reconocimiento ás 5 comunidades, estas son as fotos del día que fixemos unha exposición deses días, porque é a mellor maneira, sin palabras. Baleares, que é onde estamos, Monte Alba, Coruxo, ardeulle toda a maquinaria e, bueno, os que conocedes sabedes, Comesaña, que están aquí, que nas están pasando canutas por culpa de todo isto, Zamás, que lle ardeu un tercio, Matamá, que lle ardeu todo. Nos enseñaron, aprendimos que cando ves no lume que está rojo a terra, significa que se está no máximo nivel. Vivimos ali, aquelo parecía luna, claramente. Bueno, esta é a parte emotiva, e, por favor, non somos únicos, estamos nun contexto, isto foi o 17, o sur de Pontevedra. A nosa mancha é pequeniña comparada con outras manchas. O sea, isto e a foto que tamén é desa noite que é brutal, dende o morrazo dos Montes de Vigo en Coruxo, la conclusión que estamos de acordo, isto non estamos ante lumes de forestais, estamos ante lumes de territorio e a mellor maneira son as imaxes. Que pasa? Que e collemos literalmente palabras de Goyán del outro día, non chega con previr os incendios do próximo verán, compre previr os incendios da próxima década. E está ben lo que estamos aquí falando, e como veredes vamos a ter discursos distintos, nós creemos que nos temos que por e organizar e traballar, e sernos parte de la solución del problema. Non nos lo vai vir resolver ni Dios. Eso es parte de nosa hipótesis. E las formacións políticas, quen sea, se terán que facer o seu traballo que é o que lle toca. Por eso preguntaba antes por que pasa con el dictamen que saiu do Parlamento. Pero como non nos poñamos a traballar, aquí non nos ven a arreglar nadie. Porque nos Montes de Vigo non somos expertos, non temos ni flores de nada desto. Pero temos claro que queremos facer algo para defender o monte. E as viviendas e todo eso terá que defender o que lle corresponda. Nos, a que nos toca é defender o monte, e non só a poboación. Bueno, dito todo isto que é emoción, pero que me gusta polo encima da mesa, o que quero pôr é a nosa proposta. A nosa proposta, e non quero estenderme moito, logo se eso la profundizamos, sobre unha banqueta de 4 patas. A primeira son áreas de defensa estratégica, que xa se falou aquí, e que hai que
concretalo, porque eso queda moi bonito e hai que concretalo. Nos estamos facendo unha dende o ano 22 e ni pa Dios sale a área de defensa e facendo por el libro, el rollo. Entón, isto pon en evidencia que aquí todos temos que poner as pilas, pero tamén nós. Eso para defender o monte, primeira prioridade, para nós, primeira prioridade. Anel verde faise secundaria. Nós foi unha das promesas de facer, porque eso sabedes que é competencia municipal, ano 2018 se puxo encima da mesa. Está no caixón e non sale ni para atrás. E máis, as que xa non se pode falar desto. Puá, pero isto de que estamos falando, joder, es que isto es miles de personas que están en xogo, pero es que de que estamos falando. Nos xa lle chamamos, o Xigo acuñou el término de, sabedes que temos o halo, aquí temos o halo, non? Pois nós creamos o halo verde. Por que temos un halo verde que crear? O halo de Vigo costou 17 millóns de pavos, non necesitamos 17 millóns de pavos para o noso halo. E iso é es que non hai máis que falar. E se hai remanentes de tesorería no Concello que están aí ociosos, teñen que dedicarse a lo que hai que dedicarse. Eso es como concretamente lo facemos. E estamos traballando a eso, porque parte dese anel verde xa o temos feito, pero es que hai que polo en condicións e temos que unir. Son 40 kilómetros que temos aquí que facer de anel verde, pero currando todos e pondonos de acordo as comunidades dentro, que a súa vez temos nosas discrepancias. Cuidado, que isto non é todo... Pero temos que alinearnos porque aquí está a defensa dos nosos cidadáns. Áreas de agrupación forestal de xestión conxunta. Está claro que temos que nos liderar con nosos veciños a ordenación do espacio. Estamos facendo unha experiencia piloto en Sallans, Comesaña, Valladares, Matamá, para intentar ver eso. Que é difícil. Pero hai que facelo, porque es que de pouco vale que nos teñamos el chollo feito si está do lado sin facer. E nós somos os que temos que facer. É certo que nos temos que dimensionar para eso, pero non podemos esperar que nos lo veñan a facer, ni para Dios. E por último, que isto dá para moito, gobernanza, que aquí saiu e é clave. Un plan de prevención de incendios de distrito forestal xa, o sea, es que non hai excusa. Todas as partes se teñen que alinear, e alinear significa Xunta de Galicia, que é a que ten que pilotar, concellos que teñen que porse a disposición e non pode que cada un mire para onde queira, comunidades de montes que nos temos que alinearnos tamén e outros, porque o sector empresarial aquí ten tamén cosas que decir. Sensibilización social. Isto todo, si socialmente non nos ven que temos solución del problema, non se avanza nada, porque aquí todo funciona por presión social. Pois, joder, hai que convencer a la sociedade. E último, temos que implicar os axentes sociais e empresariais. Somos cabeza de lanza, pero connosco ten que ir máis tropa. E é toda a sociedade. Que pasa? Que nós estamos especialmente preocupados. Deixámoslo aquí coa banqueta. Vale, unha vez que todo o mundo puso a súa intervención, a partir de aquí a mí gustaríame que tratásemos de chegar a posturas conxuntas. Imos facer unha especie de xogo libre, pero eu como unha persoa que xa deixou algo conscientemente para a súa segunda intervención, voulle dar primeiro a palabra a Pereira, que foi especialmente breve porque agardaba poder desenvolver despois algúns dos argumentos que deixou sobre a mesa. Gracias. Bueno, eu creo para enfocar ben a solución alternativa aos lumes do territorio, creo que hai que analizar primeiro as causas que os provocan que, no noso entender, no entender a Unión Galega de Montes, son causas estruturales. Se non se eliminan esas causas estruturales, os lumes do territorio seguirán sendo unha tragedia medioambiental, económica, cultural e humana para os habitantes que nos territorios vivimos. E as causas estruturales, deixando a parte que, ao final, o gran culpable de que haxa lumes é a persona que lle prende el lume, que iso é inevitable, pero as causas estruturales, no noso entender, son, hai unha forestación salvaxe do territorio galego, que nin siquiera se salvan ou se salvaron as terras agrarias e agrícolas. Hai un bicultivo, case un bicultivo monoforestal con especies pirófitas, piñeiros e eucaliptos. Fixadevos nos eucaliptos, é dicir, a moratoria esta que a primeira foi falsa, a segunda máis falsa é,
que decía que iba a reducir a superficie de eucalipto, mentira, incrementouna. E agora ainda vai incrementar máis. A veces hai que recordarlle aos políticos que gobernan que son dos mesmos partidos do partido que aprobou o Plano de Ordenación no ano 90 e tantos. Ali falábase que Galicia só podería soportar 250.000 hectáreas de eucaliptos. Hai 500.000. Outro problema estrutural para nós que é a continuidade das masas boscosas, que non hai rotura das mesmas. E depois, ainda que parezca que allea, hai unha casa estrutural para nós importante que é o intento descarado de roubar os montes veciñales do Mancomún a veciñanza comuneira na lei que non sabemos cal será o borrador, pero sí sabemos, e por iso afirmamos estas cousas que está escrito no chamado libro blanco para aprobar unha lei de montes veciñales, que teñen un intento claro, roubarlle o monte veciñal a veciñanza comuneira por cuestións meramente burocráticas, pero non roubarlle a xestión, roubarlle a titularidade a favor dos concellos e das empresas privadas. Isto significa que o territorio deixará de ser xestionado democráticamente como é cando xestionan as comunidades e significa que serán implicados, porque os concellos non van a xestionalos, porque non teñen capacidade nin medios. Os concellos van a darllos en acordos ás empresas forestales para que os exploten. E volvemos ao monte productivista, non ao monte multifuncional nin sustentable. Esta lei de montes que pretendan aprobar, bueno, depende un pouco da presión que fagamos os comuneiros e as comuneiras, significa máis lume no territorio. A iso tamén hai que engadirlle, a esas casas estruturales que veñen de vello, hai que engadirlle unha que non é moi bella, é dicir, a xente queixase de que o monte chegou ás casas, e non é certo. As casas, a través dunha política urbanística especulativa, que digo as casas, a través dunha política especulativa que a maioría das vivendas son de segunda residencia, chegou ao monte. Isto, xunto con unha cuestión que hoxe, hai quen o nega, pero que non se pode negar, que o cambio climático vai facer que os montes e os lumes do territorio sexan máis virulentos, máis difíciles de combatir e máis superficie queimada. Eu creo que todo o mundo concorda en que o fundamental para combatir o lume do territorio é a prevención. Pero creo que hai que pôr sobre a mesa que é a prevención. Porque para nós, para a Asociación Galega de Montes, a prevención eficaz non é a prevención que plantexa a Consellería a través das liñas de axudas cada ano. Non é desbrozar, non é ter as pistas forestales arranxadas, non é ter os puntos de aguas prestos. É prevención, evidentemente, pero non é a prevención que necesitan os montes veciñales de Mancomún, non é a prevención útil. E ainda se convierte máis inútil cando pasa como este ano, que está liña de axudas para facer eses traballos, non sei agora, pero no mes de setembro non viñeron. E o traballo que estaba marcado nesas liñas fixos, desgraciadamente, o lume. Isto é xestión. Isto é mala xestión da Consellería de Medio Rural. Para a Asociación Galega de Montes, a verdadeira e eficaz loita de prevención é camiñar hacia un monte multifuncional e sustentable decidido polos titulares das terras, é dicir, acordado en Asamblea Xeral da Veciñanza Comuneira. Por iso nós levamos reclamando dende o ano 2009 unha liña de axudas que eran fundamentales para pôr o monte en valor, que foi sacadas polo goberno bipartito na Consellería de Medio Rural, que máis ou menos titulábanse o valor integral e pola aposta da multifuncionalidade do monte. Esas liñas de axudas permitían facer, dende a opinión das propias comunidades de montes, como pôr ese monte en valor. Curiosamente, esta liña de axudas, no 2009, quedaron eliminadas e nunca máis se superou. E que pasou no 2009? Retornou ao goberno o mismo que nos goberna hoxe. E foron eliminadas para sempre. E iso para nós era unha cuestión
fundamental que evitaría que padecéramos estas cosas. Por eso, nos entendemos que reclamamos desde tempo que se teñen que abrir esta liña de axudas e cambiar tamén algúns aspectos vixentes. Porque cando dixen antes de que a solución está nunha nova e radicalmente distinta política de montes, é así, vou facelo ahora. Hai unha disposición na lei de montes que obliga a que aquelas comunidades de montes que padezan un lume, os cartos derivados da venta da madeira queimada, tele que investilo durante un ano, a veces consíguese máis, pero a lei dice un ano, en millora forestal. Moitas comunidades de montes, como dicía antes Latino, non viven no euro, viven ao día. Entón, das a casualidade de que hai comunidades de montes que unha vez plantado para cumprir a lei, non se pode manter a plantación. Isto crea un ciclo perverso do lume, porque estamos falando de lume, plantación, abandono, lume. Lume, plantación, abandono, lume. E isto fácil solucionarlo. É simplemente dicir a aquelas comunidades que padeceran un lume que cos cartos derivados da madeira fixese un plan a medio e longo prazo para pôr ese monte en valor de xeito multifuncional e sustentable. Pero isto non está permitido por lei. Co cal, a pregunta é quen se beneficia desta obriga de ter que plantar nos montes queimados? As empresas forestales, de traballos forestales. Son as que se benefician. Quen se perjudica? As comunidades que non teñen capacidade económica para pôr o monte en valor. Entón, entramos no ciclo do lume. Pero non é só iso. Hai cousas que podían aparentar bastante bonitas e das unha lectura, como é a captura de CO2, e resulta que só poden vender captura de CO2. Bueno, isto requería un debate previo. Nos entendemos que o CO2 non pode ser un elemento, un produto de mercado, ten que ser un servicio ecosistémico, é universal, non se pode convertir nun produto de mercado como pode ser un coche. Pero, bueno, a parte disso, quen pode capturar CO2? Aquelas comunidades que padeceran un lume plantexaron e volven a plantar. Que estamos a falar? De favorecer a industria do lume? Porque unha comunidade que ten o plan de nación, que planta cando o plan lle dica que plantar, que non ten lumes, non captura CO2 para esta xente, O mismo que tamén captura CO2 aquelas terras que cambian de uso. Que estamos a potenciar nun país onde a superficie útil agraria é mínima, é a máis pequena de Europa, que estamos forestando máis terras agrarias. Esa política que precisa o monte e o territorio galego, nos entendemos que non. Por iso... Se deixámoslo para unha terceira, tes unha conclusión rápida? Sí. Sí. Eu podo deixalo, eu digo porque aquí hai moita xente na mesa que tamén quere... Bueno, acabo... Eu estaba dicindo se tiña unha conclusión rápida, se non buscábamos unha terceira rolda. Espero que isto que me cortes a min, os cortes aos demais. Non tiña intención de cortarte, pedíache unha conclusión... Digo que só espero, en base á neutralidade, que o que me cortes a min, os cortes aos demais, nada máis. Non, só che pedías... Nada máis. Bueno, vou acabar o tema da prevención. Estaba ayudando, só lle pedía se podíamos concluir, nada máis. Nada máis. Como digo, para empezar a arranxar a problemática do lume no territorio, é preciso unha nova política de montes e de medio rural radicalmente distinta. Por lo tanto, escapar da política é un error, porque senón é perpetuar esta desgracia que padecemos o territorio e as poblacións que neles habitamos. Eu para non ter que pasar por isto vos agradezo a todos brevidade. Entón, se alguén quere ir recollendo algún dos moitos temas que se puxeron por aquí sobre a mesa, abrimos turno. Se non, pregunto vos eu. Non sei se de todo o que aquí se dixo alguén quere incidir sobre algún dos aspectos. Hai bastantes anos a Organización Galega de Comunidades de Montes sacou un manifesto despois dunha vaga de lumes de non sei que ano, dicindo que podemos vencer o lume, non? Volvín a lelo estes días, bueno, hai unhas semanas,
E seguimos na mesma, non? Non quero responsabilizar nin a Organización Galega de Comunidades de Montes, nin as comunidades de montes, nin os propietarios forestais en xeral, non? Evidentemente que fan un labor que, como se viu ao longo de toda a mañán, pois está aí e está incidíndose moito iso. E, sin embargo, a Administración, aparte dos que estamos en algunha comunidade de montes ou temos algún tipo de relación co monte, como simples cidadáns, ver arder Penatrevinca de arriba a baixo durante 15 días, 20 días, lumes de 30.000 hectáreas, son asumibles socialmente. Iso rueda que eran pedras e mato. Efectivamente, a iso vou. Quero dicir, eu como cidadán, a min é que revólveseme algo dentro de min. Xa sabemos tamén que as persoas, as sociedades actuais, estamos cada vez máis desvencelladas do noso territorio. É certo, poder haber miles de persoas ao meu redor que non lle importe moito iso, e na que creo que non é certo. Houve movilizacións, hai algo na sociedade que sí que lle importa, non somos uns descerebrados que só vemos o noso móvil, non? Pero pasado o día, pasadas as imaxes e demais, que pasa con iso? Pois a sociedade sigue nos seus quefaceres diarios, pero os que son responsables disto, que fan? Como sociedade preguntamos, que fan? Quen ten responsabilidade sobre isto? Home, eu creo que sí que hai unhas responsabilidades. Os gobernos están para xestionar unha serie de competencias. O goberno central terá as súas, creo que a Xunta de Galiza ten a inmensa maioría das súas, os concellos, algúns tamén teñen, e tamén deixan moito que desexar en moitos aspectos. A Senda Verde, eu xa vivín a Senda Verde, nos presentaban ali unhas faixas, un non sei que. Cabel Caballero dixo, non vai haber, hai que arrancar todos os eucaliptos de non sei que... Bueno, a ver, eu xa sabía en que iba a terminar aquilo, xa sabía as declaracións que quedan moi ben na prensa eses días e despois acábase. E a Administración da Xunta, que é o que fai de todo isto? Onde está? Estamos falando aquí das comunidades de montes e tal, pero onde está a Administración? Cal é a súa responsabilidade? Eu, a verdad, quedo alucinado. E despois, a Administración está para apagar os lumes na prensa, que onde lle importa realmente que se apaguen os lumes. Non digo que lle prendan lume, nin que estén contentos porque ardan os montes. Simplemente non lles interesa. Se despois iso trascende a outro nivel que lle pode ter custos, entón sí que lles arde o cu tamén. Pero se non lles dá maior problema. Porque non é un problema de competencias, non é un problema de capacidade, non é un problema de ineptitude, que tamén algo haberá, pero non é un problema diso, é un problema de deseño. Os montes arden e o territorio arde porque está deseñado para que sexa así. Non é que o queiran, pero co abandono, co potenciar outro tipo de usos para o monte, pois están contentos, non hai problema. A Galicia que funciona, iso é así, é a Galicia que funciona. Eu tamén me plantexei iso. A propaganda di a Galicia que funciona. A sociedade galega funcionalle isto? Pois aos que gobernan sí, aos que gobernan sí, por activa e por pasiva. E o ataque ás comunidades de montes, efectivamente, é un elo máis en todo isto. E podemos vencer o lume, pero por este camiño non vamos a vencer o lume. Haberá o ano que ven, ou dentro de 2, ou dentro de 4, ou dentro de 6. Noutros lados, nos mesmos, parecidos, máis grandes, pero temos que ter claro que vai ser o mismo. Para conseguir resultados diferentes hai que facer cousas diferentes. E, bueno, pois efectivamente, eu tamén poñería o dedo en sinalar que o ataque ás comunidades de montes é un ataque deliberado para ter un modelo de territorio e de monte que é o que nos vamos achegando e que creo que é socialmente inasumible, que é un modelo depredador, un modelo onde non haxa xente nas aldeas nin en amplas zonas do territorio e que estará o vaivén de este tipo de consecuencias. Para min non é un modelo de país asumible, pero entre todos teremos que ver o que facemos con el. Graciñas. Antonio pedía a palabra para... Sí, aplaudí. Non sei se queredes que haxa intervencións cortadas ou facer podemos, varias. Non, é que eu de feito antes de que o pedises estaba pensando en ti porque mentres aquí se puso varias veces sobre a mesa a falta de colaboración das administracións, te ibas un paso máis alá e decías non, é que non queren saber nada de nós, é dicir, prácticamente nos ven como non sei se un contrario, como un adversario. Creo que os outros compañeiros que pasa que tamén viñan dicindo iso de que a administración non quere contar coas comunidades de montes, especial e aquelas que están funcionando, que están millorando día a día, que sí están conseguindo de forma efectiva unha xestión ordenada do seu territorio e unha xestión forestal avanzada e unha xestión do territorio, porque non só ter en conta a superficie forestal, senón tamén ter outras superficies, matogueira, biodiversidade ou incluso pensar en outros usos multifuncionais do monte.
Silvicultura, froitos, cultivo de cogumelos, pastoreo extensivo, etc. Iso existe. Está sendo apoiado. Moita da xente que traballamos nas comunidades de montes queremos que non. Senón, a administración intentaría apoiarse nesas comunidades de montes porque son beneficiosas po conxunto da sociedade e incluso para o Estado, porque están axudando a xestionar moita superficie. Con xente no territorio, con xente preocupada, facendo vixiancias dos montes, facendo vixiancias de voluntarios as comunidades de montes do Morrazo e outras. Tamén facemos voluntariado, debido a que sabemos que hai falta de medios, para vixiar os montes cando hai lume. Iso existe. O que pasa é que hai uns máximos responsables que son os que teven a chave dos cuartos e as chaves das leis que non o queren ver, porque non lles interesa. Porque tamén creo que moitos aquí sabemos que o que parece que lles interesa é intentar regalar este monte comunal a grandes empresas privadas que teñen intereses económicos. Porque o miramos coas pasteiras como Ence ou como intento de facer Altri, ou o miramos tamén co boom dos eólicos que amenazan a moitas comunidades de montes, que é unha nova especulación urbanística. Alfredo falaba da especulación urbanística masiva que hubo nas Rías Baixas, eu tamén concordo, e parece que vai haber unha segunda burbulla inmobiliaria e a turistificación masiva, pero tamén hai unha burbulla dos eólicos que sabemos que non temos estudiado nas comunidades, sabemos que non é unha solución real para a transición enerxética. Deberían dar subvención ás familias e aos comercios, a pequena industria, para que fixeran placas solares ou illamento térmico. Non dar esas subvencións de miles e miles de millóns públicos que nós coñecemos a proxectos depredadores nos montes. Por que non dan máis axudas públicas a comunidades de montes? Ou por que non dan máis axudas públicas ou fan un banco de terras para que xente que existe, é pouca, pero existe, que queren facer proxectos agrarios de silvicultura ou de gandería extensiva teña máis apoio? Non queren. Aquí hubo varios exemplos de comunidades de montes que están presentando proxectos de millora. Eu, para rematar esta intervención, eu creo que as comunidades de montes, dentro da nosa coordinación de traballar as 5 mancomunidades, por exemplo, deberíamos tamén valorar que aquí somos toda a sociedade responsable da xestión do territorio, da nosa natureza, dos montes. Pero tamén nesa responsabilidade temos que ordenar as diferentes responsabilidades que hai e os grados de responsabilidade. Porque non é o mesmo grado de responsabilidade da veciñanza en xeral que o grado da responsabilidade do goberno da Xunta e do goberno central. Non é o mesmo grado de responsabilidade. Eles teñen moito máis. E teñen moito máis que facer e moito máis que decir. Sí que temos un problema as comunidades de montes de transmitir o noso traballo hacia fora. Está claro que temos un problema aí grave, porque os medios de comunicación tamén son dos meus intereses económicos que intentan depredar, non? Vale. Deberíamos valorar se as 70 comunidades de montes das 5 mancomunidades, entre todas xuntas, que algunhas van máis millor que outras, son máis bollantes que outras, entre todas, se non seríamos capaz de plantexar tamén unha alternativa mediática para poder dar as ideas e os debates científicos, técnicos, de xestión que hai que dar na xestión do territorio, para que volva a ser de interés público para todo o mundo e non interés de 4 multinacionais. Gracias. Sempre que chegamos a este punto, a mí me xenera a seguinte reflexión. É dicir, por un lado, digo porque isto me vende un esquema mental que en algún momento tuve que enseñar cando daba clases, como se artella a sociedade. A sociedade se artella en base a poboación, que é a base, que se estrutura en sociedade civil, porque a mí é a que me interesa máis, se estrutura en sector privado, empresas, etc., e se estrutura en administración, que é a terceira pata. Esas 3 patas sosteñen a sociedade. Que, por outro lado, a parte da administración ten 2 niveles, un técnico e outro político, que son distintos e funcionan con lógicas distintas, porque además cando te relacionas con eles lo ves claramente. E dese teatriño social que se facía, sempre sale el tema cal é a pata máis importante. E entón, sempre me sale a dúbida de cando lle quero cargar o peso a unha das patas e as outras, que lle pasa, non? E iso todo lo fago esta reflexión con este sentido. E estamos de acordo todos que claramente hai moito que facer por parte da administración pública e que é evidente, é unha obviedade. Pero, atención, en todos os niveis, porque empezamos en el nivel local, Diputación, Xunta, Estado, e isto parece un
puteo permanente porque es que non se alinean. Eles, e non sei quen son eles, non se alinean. E nós vemos esa partida e lle votamos aí, porque lle temos que votar a pelota aí, porque é onde se xoga. Pero nós, comunidades de montes, eu estou falando dende sociedade civil, a pata sociedade que sempre é a pequena, a que coxea, porque vamos sin recursos, horas extra, o sea, voluntarios. Sempre, cal é o noso papel? Saiu en Goián xa este debate inicialmente, que todo isto veu das xornadas de Goián, cal é o noso papel? Porque eu, claro que teño que señalar aos outros, e por Dios que non vou ser eu que non negue, e lo estamos facendo. Na miña exposición puxo en evidencia, joder, estamos así porque nos putean e estamos puteados, vale, ya está, vale. Pero eso non me resolve o problema, porque o problema que, no noso caso, nas comunidades de Montes de Vigo, que é onde fixemos a reflexión e seguimos facendo, porque non está pechada, temos que porlle solución a los problemas que temos, que son de que nos ardeu un tercio do monte, que hai comunidades que están jodidas e sin recursos, que temos un problema de relevo xeneracional nas xuntas directivas, que nos comen la presión urbanística que estamos falando aquí, e temos que, e así saímos con un manifiesto, cando nas eleccións autonómicas se puxo en cuestión o noso papel e se nos atacou, porque temos aquí en Vigo unha comunidade e tamén a outra en Mos, e se les foi por ellas, e puxemos encima da mesa, cuidado, que me estás pisando el callo. E pomos el exemplo. Pero a min o que me xenera, e me gustaría que se debatise aquí, vale, non é porlle solo el dedo al outro, sino ponme el dedo a mí. Cal é o meu papel en esta partida? Porque ese é lo que digo eu, a reflexión que facemos, me está realmente preocupando, porque nós temos que ser parte da solución do problema. E nós, a parte da solución do problema é que fomos, en este verano, as 3 mancomunidades que estuvemos, o Distrito Forestal e dixemos, Distrito Forestal, queremos falar desto. Ai, sí, pero es que yo solo podo falar hasta aquí. Bueno, pues si solo podo falar hasta aquí, dime el siguiente que teño que falar para falar, porque es que eu teño que falar con alguén, porque es que isto non pode seguir sendo así, porque ten que haber un plan de ordenación desto de aquí, donde cando digo eu, digo todas as comunidades que representamos, somos parte da solución del problema. Entón, son planos distintos que, por favor, non son incompatibles entre eles, pero a mí me dá a sensación que o que as comunidades de montes temos que centrar é noso papel e a nosa estrategia. É certo que, por outro lado, outras entidades, as formacións políticas, teñen que facer o seu papel, que tamén para eso están, vale? Pero cando estamos falando de comunidades de montes, base, como se dice, sociedade civil, témonos que entender, pero que me da igual que isto sea isto, que a asociación de veciños, que a asociación de lo que sea, que temos que nos liderar a solución desa e ir con propostas. Porque segunda cousa que autocrítica, porque a mí me gusta mirarme a mí. Como estamos nós organizados como mancomunidades para ser capaz de facer unha proposta de territorio se chega el momento de que hai que sentarse na mesa? Lo temos claro? Pois non sei se lo temos claro. Teremos que currárnoslo e traballalo. E necesitamos, además, técnicos ao noso lado, porque non temos ni puta idea en el sentido. Sí que temos, pero isto é máis complexo de lo que se parece. Cando vos enseñei lo de los servicios ecosistémicos e cando empecemos a ver que, joder, que isto é complexísimo de abordar, que isto require xuristas, economistas, sociólogos, enxeñeros forestais, isto necesitamos, isto é un problema complexo e nós temos que ser parte da solución, pero se temos unha proposta concreta, porque simplemente dicindo faino tú, dende meu punto de vista ou dende noso punto de vista, non se va a resolver el problema. Queda claro cal é esa cuestión que se traslada. José pedía palabra, non sei se ten resposta. Está para aquí tamén. Tamén, sí. José, vai José. Bueno, a verdade é que iba a decir o mesmo que dixo José Antón, pero case vou poñelo moito máis sincero, empezar por den principio. Eu cando miro o meu monte, o único que penso é cando vai arder. E a min se arde por culpa de que os políticos non fixeron o seu traballo ou porque, o sea, vaime dar igual os motivos polo que arde o monte. E necesito empezar a topar solucións. Eu teño unha ansiedade do carallo, sei que os meus veciños tamén, cada vez que miramos o monte e miramos todos esos piñeiros, sabemos que vai chegar o lume e vai arrasar. A partir de aí, que podemos facer? Bueno, gracias, no seu momento decía que no 2019 aparece a universidade, nos explicou que hai que empezar a intervenir nos montes nesos puntos estratégicos, vamos a definilos.
Como os definimos? Habrá que hablar con a administración, o sea, xa está a universidade, vale, aquí tedes que intervenir. Xa empezamos a aprender de que hai que eliminar combustible. Moi ben, como facemos? Vamos a preguntar, que necesitamos os veciños, falemos cos veciños. Que ahora necesitamos os distritos forestais, iremos a falar con distritos forestais. Si polo medio alguén é culpable de que isto non se leve a cabo, pois a mí dame igual. Eu, como comunidade de monte, preciso elaborar un plan e preciso traballar e empezar a aplicar solucións. Pereira. Vamos a ver. Estaba antes. Bueno. Bueno, eu creo que os niveles de estrutura da sociedade que protexa que dixo antes o Xantón non son incompatibles. Unha sociedade civil organizada, a mí me gusta decir o povo organizado, pero bueno, son cousas distintas, ten que ter xestión, pero ten que ter tamén reivindicación, porque se non facemos nada, é dicir, cando non facemos nada, aquelas comemontes que pedimos que haxa unhas leyes, por exemplo, a das axudas da multifuncionalidade durante todo o ano abertas para combater o lume, sí, facemos. Outra cousa, a faceta de distinción, que se teño tempo quería falar. Porque a clave está política. Aquí en Vigo hubo moitos problemas nas comemontes porque os plans de ordenación están pensados desde un punto de vista productivo e forestal. Se hai outra Comuna de Montes que plantea outro monte distinto, ten problema para aprobar o plan. Entón, habrá que cambiar esas direccións dos planos forestales. O caso máis claro é eólico. Estábamos de acordo en que os eólicos expropian os montes veciñales que un espolio? Sí. Pero hai unha forma de reivindicarlo. Si somos capaces de conseguir unha lei que se ordene o territorio, que haxa sitios onde non se poden instalar, e que nos sitios que se podan instalar decidan as Comunas de Montes, avanzamos na ordenación do territorio. Estamos facendo algo. É sempre por exemplo, e daqui das Comunas de Montes do Baixo Miño. Igual estou equivocado, pero había intentos dun parque eólico e só unha Comuna de Montes unha Comuna de Montes dixo que sí o parque eólico. Se a lei favorecera o que digo eu, xa estaba o problema arranxado. Reúnes as asambleas, non queremos parque eólico, fuera. Pero que hai unha lei que se queren se poden expropiar. Entón, non fai nada unha Comuna de Montes cando reclama novas políticas de montes? Claro que fai. E máis, temos que facelo, senón apaga e vámonos.